As carreiranas de Esteiro regresan logo dun ano de parón. Todo está preparado para arrancar a 36ª edición, mentres a organización traballa en conseguir que a festa sexa de interese turístico internacional. O pasado 2025 foi un verán atípico en Esteiro, non houbo carrilanas. A organización optou por non organizar a festa, que si regresará este 2026 para a ledicia da veciñanza e de todas as persoas que visitan o pobo nestas datas. O presidente da ADC esteirana de Carrilanas, David Fernández, amosou as súas gañas de que Esteiro vibre de novo con esta celebración tan importante e recoñecida. Foi así un parón que, bueno, parón tampouco, non? Porque estuvemos facendo cousas. Nós nunca paramos, sempre estamos facendo diferentes cousas. Neste caso estamos traballando no tema de sacar a festa para facela de interés turístico internacional. Bueno, a verdade que non foi un parón en sí, foi dar un paso para atrás para dar dous para diante. As carrilanas arrancan hoxe logo de 2 anos de espera, polo que as gañas non faltarán en toda a fin de semana. Si, a xente ten moitas ganas, non? Porque, bueno, é unha festa que ten moito arraigo aquí en Esteiro e a xuventude está moi involucrada e tiña moitas ganas, non? Este parón, pois sí, que foi que collemos impulso, pero ao mesmo tempo non gustou, a xente ten ganas da festa, e si que reflexionamos e decidimos que isto non se pode perder. Esta noite comeza de forma oficial a 36ª edición das Carreiranas de Esteiro, onde a música terá a súa parte de protagonismo. Xa ves que estamos cos últimos retoques e co detalliños que nos quedan por aí e en breve isto xa non ten marcha atrás. A zona hoxe temos os entrenamentos libres e seguidamente xa temos o festival, non? Temos os concertos aí xa non hai onde aparcar aquí en Esteiro, xa a xente xa se está preparando para recibir o Gran Prix de Carrilanas. Gran Prix que será o principal atractivo e que se desenvolverá na tarde do domingo. Son as inscripcións definitivas e, bueno, creemos que podemos andar en torno a uns 70-80 participantes, aproximadamente. Ven moita xente de fora, así que é certo que a maior parte é daqui, pero ven moita xente de fora. Xa nós temos unhas 40 carrilanas para participar e xa digo, hai xente de aquí, xente que vai xa de fora nas nosas carrilanas, xente que ven de outros puntos, incluso de Canarias e de outros puntos aquí a participar e a baixar nas carrilanas. Xa que se trata dunha festa con tanto arraigo que a poboación de Esteiro multiplicarase por 30. Esteiro creo que ronda os 1000 habitantes, non se sabría exactamente, imagínate, pois unha aldea, un pueblo de 1000 habitantes con 30.000 personas, pois non hai que gestionalo e non é fácil, non hai aparcamento, xa non hai onde aparcar, a ocupación hoteleira está xa de aí tempo ocupada, para o tema de restaurantes e todo iso, a verdade que se satura un pouco, faise un pouco pequeniño para a dimensión que colleu o evento. Artistas como Derrapans, Bayucan, Novelouro ou de Ninjures pasarán polo escenario das Carrilanas de Esteiro. E as carrilanas comezarán a descender o domingo pola tarde, as dos nenos están previstas para as 7 da tarde e as lentas para as 7:30.